Comité Nacional vai a definir as estrategias para o modelo de elección de consellos provinciales, de executivos provinciales. Decidimos unha proposta que se vai a facer da dimensión de que entre o 15 de setembro e o 30 de novembro quedarán elexidos os 4 comités provinciales que van a ser os que van a definir o novo modelo da estrutura orgánica do noso partido. Ao mesmo tempo, no mes de marzo celebraremos unha conferencia política na que se abordarán aquelas estrategias que van a definir o novo modelo de partido unha vez que está vertebrado e aqueles obxectivos que van a marcarse dentro da nosa línea ideológica, programática e que vai a abordar tamén, como non pode ser de outra maneira, unha nova estrategia en política municipal para abordar xa esa recta final antes das eleccións. O Partido Socialista de Galicia e a súa Executiva Nacional Galega non vamos a tomar vacacións ao longo deste verán. Creo que estamos tamén en un proceso de situación económica de dificultade, de adversidade. Estamos nun modelo de construción de alternativas políticas para este país e solamente con carácter moi ocasional e ailladamente pequenos partes do grupo da dirección son os que van a ir tomando unhas vacacións, pero fundamentalmente declaramos hábil para nós todos os meses de julio e de agosto para seguir traballando e facendo política en este país que creo que falta lle fai. E quero anunciar hoxe que vamos a solicitar a convocatoria da Diputación Permanente do Parlamento Galego para abordar exclusivamente este punto que é o modelo de financiación autonómica antes do 10 de julio. O debate debería rematar no 15 de julio e nós queremos facer un seguimento de cal é ese modelo de financiación e queremos definir cales son as propostas concretas dos socialistas galegos que van a en este punto. Nós creemos que todo o que non sea plantexar o obxectivo do 7,1% dos fondos a repartir é ir a unha postura francamente que non sea boa para Galicia. O que é a política de apoio claro a Galicia, voluntade de apoio claro a quen nos representa, evidenciar ocultismo total por parte do presidente e creo que comete un erro porque unha das principales fortalezas que ten que levar Feijóo a Madrid é a unidade das forzas parlamentarias galegas. E, a pesar de que lle entregamos no seu momento ese apoio a todas as forzas parlamentarias, el empeñase en esgotar e romper o acordo que ten cas forzas parlamentarias. De prácticamente cambiar a política social por a política de beneficencia por parte deste goberno, non? Retirarlle o 75% daqueles pais e nais que tiñan financiación para libros de texto gratuitos e deixar solamente un 25% destes beneficiarios, creo que é un ataque na línea de flotación a un modelo de entender o país, non? Creo que é unha maneira na que claramente se están vulnerando os dereitos de miles de pais e de nais deste país e, en definitiva, creo que se está producindo probablemente o primeiro gran ataque a un modelo de políticas sociales. É difícil de explicar que o 75% dos pais e nais que tiñan libro de texto gratuito non nos van a ter e que isto nos sale máis caro que cando os tiñamos todos con sistemas de rotación. Desta maneira, nos vamos a defender, esperamos que coa complicidade de centos, de miles de pais e nais, que os logros sociales que acadou este país non se poden ver recortados por políticas que non só encarecen en moitos millóns de euros o coste do libro de texto a todos os ciudadanos que o pagamos, sino que ademais significan, en época de extrema dificultad, un recorte económico moi importante a familias que se van a ver claramente afectadas nas súas economías por esta decisión que entendemos que é complicada. Un ataque frontal por parte do goberno de Feijóo. Un ataque no que se está claramente desmontando un modelo social e se está indo hacia un modelo donde vai haber unha gran fenda
entre un tipo de educación, aquel modelo para xente que ten máis recursos, e outro tipo de educación, que é aquel grupo de ciudadanos que ten maiores dificultades económicas, sobre todo en este momento de crisis económica. Con dous grandes conceptos. Primeiro, van a vender o que compraron eles. 90% dos vehículos os compraron eles e os teñen aí guardados. Segundo, van a malvender patrimonio de todos os galegos por unha decisión electoral que tomaron no seu momento. E terceiro, van a gastar máis usando os coches de alquiler, os viaxes e todo o que están usando que se usaba antes. É un tema que teño claro.